Benvidas e benvidas a Rofosoños, a Radio Escolar do CEI de Celeiro. Estamos en febreiro, mes de Entroido, e queremos acercarnos a unha figura popular destas datas. Todos e todas coñecemos a Meco, ese personaxe que nos dá mandatos no colexio para traer unha cousa posta cada día, ou ese boneco que se queima en moitas zonas de Galicia. A pesar de que na actualidade ten moitas variantes, todas proveñen da mesma lenda sobre o cura Juan de la Meca que vivía no Grove, nas Rías Baixas. Conta a lenda que este cura era un desposta e un dictador que acabou colgado dunha figueira de Grove por venganza dos seus abusos. Este señor xeraba moito odio entre os seus veciños e veciñas, porque era un feudal que abusaba do seu poder, incluso roubando mulleres nas noites de boda. Un día xogou unha partida de cartas cun rapaz da aldea e perdeu. Sentiuse humillado por ter perdido e enfadado díxolle: "Alégrate hoxe, porque eu alegrareime mañá coa túa amada". O rapaz, ao escoitar esas palabras, entrou nun ataque de rabia e loucura e asesinou a Juan da Meca. Así foi, porque ao día seguinte, que era martes de Entroido, o Meca apareceu colgado nunha figueira no monte Xiardella, no punto máis alto do concello. A lenda conta que ao chegar a hora do xizo contra o rapaz que o asesinara a preguntar: "Que matou o Meca?", todo o pobo contestou ao mesmo tempo: "Ao Meca matámolo todos", porque aquela morte significaba que o Grove e as súas xentes por fin eran libres. Nunca se declarou un culpable polo asesinato do cura, e cada ano satirízase a un personaxe público que moitas veces acaba queimándose coa figura coñecido como o Meco. O Entroido galego é a festa das risas, dos intercambios de roles e dos disfraces. Esta celebración é moi importante en sitios como Ourense, pero tamén na nosa zona se celebra desde hai centos de anos. Recordemos que en Galicia temos 11 entroidos con recoñecemento de interese turístico e que debemos conservar entre todos e todas. Tampouco podemos esquecer que Galicia foi unha das poucas rexións de España nas que se continuou celebrando o Entroido a pesar da súa prohibición durante a ditadura de Franco. E por último, unha boa festa sempre vai acompañada dunha boa gastronomía. Un apetitoso cocido cun protagonista que é o porco, cunha sobremesa chea de filloas, orellas, bicas, rosquillas, etc. Desde o CEI de Celeiro rendimos culto a Entroido e ao Meco celebrando estas datas que se repiten cada ano e que significan a saída do inverno e a entrada na primavera. Aproveitamos o programa para recordar que a semana do 9 de febreiro debemos seguir os mandatos do Meco e que o venres día 13 desfilaremos polo pabillón do centro, a donde poderán acudir todas as familias que o desexen. Despedímonos ata o seguinte programa. Moitas grazas.